Para descubrir como atopar un tesouro, hoxe citounos aquí Manuel Gago no Curruncho dos Porcos, en Leiro, pero, Manuel Gago, onde estás metido? Aquí estou, mira como me acabo de atopar. Que iso que nos traes logo? Pois isto é unha réplica, pero unha réplica de, eu creo que dunhas pezas arqueolóxicas máis fermosas de Galicia. É unha réplica que ten o Concello de Rianxo, o famoso Casco de Leiro. O Casco de Leiro, e que é exactamente o Casco de Leiro? Pois precisamente sabemos hoxe en día que non é un casco. Non vale para meter na cabeza. Non, daban ganas de probarse, tío, colle, se che dan ganas de facer isto, pero hoxe en día pensase máis que pode ser outro tipo de obxecto e quizáis hai que verlo máis en este plan, como un recipiente de ouro e que, como podes ver, cunha decoración moi profusa e que apareceu misteriosamente aquí solitario cando se construiu este pendello. Tivemos a sorte de que atopou unha persoa dunha sensibilidade extraordinaria, un mariñeiro daqui de Leiro que se chama don José María Vicente Somoza. El tivo a enorme sensibilidade de cando descubriu isto, cando estaban preparando o pendello para guardar aquí as artes de pesca, el deuse conta do valor que tiña isto e decidiu de alguna forma entregalo e preservalo para que todos os galegos pudiéramos gozar del e toda a humanidade. Este porto de Leiro é un porto marisqueiro. Houbo que forzosamente facer un sitio para guardar as cousas, todas as artes. Veña bloques pa aquí, aí viñeron dous albañiles, pero había que desentar o terreno, coña a picocha e delle, parecía que tal, pero non salía. Que era non me salía dali. E delle forza foi cando lle raspé a orella. Parece imposible que che aparece unha cousa desas ali antes dúas pedras. Pero era. E dixo, este é ouro, carallo. E a min o que menos me chamou foi esmajalo. Non se pode calcular o valor que ten, pero bueno, para min tuvo. Como se atopa un tesouro da noite para a mañá? Con moita sorte, algo de intuición. Despois de atoparos todo o mundo di, tiña unha intuición, non? É dicir, todo é algo que se te construe, pero gracias a que hai moita investigación arqueolóxica hoxe en día, sabemos algúns patróns, algúns sitios nos que aparece con máis probabilidade que outros, porque detrás de enterrar algo tan valioso para unha comunidade prehistórica como isto, hai todo un acto e toda unha cultura que pensa alrededor do mundo e que con isto busca conseguir algo. O home, ou quen foi a alma esa que meteu ali o casco, era bastante inteligente. Había unha pedra grande e puxoa de contención para que non lavara e fora para o mar. Puxo onde non había nada. Había un toxón riba, así con unhas raíces apatoadinhas, como se foron paraguas. E cubreu, esas raíces cubriron o casco e estaba metido. E se non fora eu, ainda hoxe estaba ali. Sabemos ahora mesmo hoxe en día por que é tan importante o Casco de Leiro para Galicia e por que apareceu precisamente aquí nesta zona de Rianxo. Pois vamos, Manuel, entonces, se che parece, a falar aquí con Elena Cabrejas, que é arqueóloga do CSIC, que é experta un pouco neste tipo de xacementos, sobre todo estudos aquí nesta Ría da Arousa, nesta parte do Barbanza e un pouco máis aló tamén. Nesta zona das Rías Baixas, dende a desembocadura do Ulla ata o norte, máis ou menos, da Ría de Pontevedra, un punto estratégico, incluso podíamos falar de un observatorio. Vemos que os tres picos do Xiabre, que entre dous se producen os límites das saídas de todas as lúas cheas ao longo do ano. Pero ainda por riba, na inflexión que se produce entre eses dous picos, é por onde sae o sol no solsticio de inverno. Unha decoración extraordinaria que se basa nestas formas regulares que se van repetindo en o que destacan esta especie de discos de concentracións circulares que moitas veces se interpretan como en relación aos astros, nomeadamente o sol. Que é unha cousa absolutamente maravillosa, pero é imposible, Elena, non conectalo con todas as lendas. Por exemplo, estou pensando na lenda do Arco da Vella. Esa lenda que di que sempre no borde do Arco da Vella, no sitio no que sae o Arco da Vella, hai un pote de ouro. Pois si, eu tamén pensei no mesmo, a verdad, porque cando ao final ves que todas esas lendas non son simplemente historias inventadas, sino que poden ter realmente unha conexión con outros achados do pasado, non? Con tesouros que ao mellor apareceron en lugares onde a xente se daba conta de que había unha relación astral, pois isto fainos pensar que efectivamente ten moito calado, non? Porque ademais, Elena, cando aparece un destes, unha cousa que chama a atención é que adoitan ser obxectos bastante solitarios, non? Non hai moitas outras cousas arqueolóxicas, outros elementos arqueolóxicos ao redor, non? Se busca un sitio concreto porque ten unhas relacións ca súa entorno que é o que lle dá significado á peza. E parte da clave pode estar nas estrelas.
obviamente, porque a nosa paisaxe non só esta mitad terrestre, sino tamén toda a bóveda celeste. De feito, non é o único tesouro destas características, é que aparecen en lugares tan sinalados, nunca mellor dito, polo sol, polos astros, pola lúa. Aquí apareceron moitos máis nesta mesma ría. Si, apareceron unhas espadas aquí no fondo da ría, pero tamén, xusto do outro lado do Xiabre, apareceu o tesouro de Caldas, que é a acumulación de ouro máis importante da Idade do Bronce europea. E no caso do casco de Leiro poderíamos estar falando dunha peza das máis importantes aquí en Galicia, non? Unha das pezas galegas máis citadas na bibliografía académica internacional. É dicir, vas a topar publicacións sobre o casco de Leiro en inglés, en alemán, en francés, en moitísimas linguas. É unha peza moi coñecida precisamente pola súa enorme beleza e pola súa singularidade. E para os máis curiosos, xa un pouco por ir rematando, este casco é unha réplica, falamos de que o casco de Leiro é propiedade do Concello de Rianxo, pero aqueles que queiran coñecelo mellor teñen que ir ata Coruña, non? Sí. Así, hasta o Castelo de San Antón. Manuel Gago, pois nada, xa nos quedou hoxe claro que a veces a mellor maneira de topar un tesouro é agardar por el, non é? Por nós estando aquí podemos agardar a que veñan todos os que queiran, a verdad. Pois agardamos logo aquí en Leiro, en Rianxo, o próximo solsticio ou o próximo sol por, a ver se aparece outro tesouro que enseñarlles na próxima semana.